Hoxe foi feira enchantada. Chegou a primavera e con ela a época da sementeira de verduras e hortalizas, así que nos diriximos aos postos ambulantes que ofrecen este tipo de mercadorías. Instalados na praza do Cantón atopamos numerosos postos onde abundaban as cebolas, coles e repolos, pero tamén pementos, tomates e leitugas. Unha feira proveitosa para estes comerciantes, xa que a partir de agora empezase a plantar este tipo de vexetais. Desde agora hasta finais de maio é cando se sobe plantar, depende da zona, hai zonas máis frías que plantan máis tarde, máis cara ao brao, e hai zonas máis quentes que empezan a plantar antes, en marzo, abril, maio é o tempo de plantar. Bueno, aquí traedes de todo, un pouquiño comenta. Sí, un pouquiño, traemos cebolas, traemos pimentos, un pouco tomate, leituga, fresa, o que máis ou menos se vai vendendo por esta zona e por esta temporada. Hoxe o que máis se vendeu foron coles, repolos e cebolas, que se podían mercar ben por centos, medio centos ou por solto, pero segundo nos comentaron os vendedores, os clientes soen comprar mañizos de 100 plantas. Suelen levar un cento cada persona máis ou menos, é raro que baixen do cento, normalmente poñen máis dun cento. En cada casa solense por 2-3 centos de cebola para ter po gasto para todo o ano, e bueno, é o que van consumindo. A como vai o cento de cebolas? Hai nas de varios precios, depende, hai nas de 5 ou 6 euros, depende da calidad, do que dure e do tipo de cebola que sea. E outra verdura que se está poñendo estes días son coles e repolos. Sí, coles e repolo de Betanzos, as coles de por aquí da zona tamén, é o que máis demanda? Sí, o que máis demanda a xente. Vas mirando según a demanda do mercado. Bueno, e a como van as coles? As coles teño a sobre medio cento, a 4 euros, hai nas de 100 sobre 6, ou así, máis ou menos. Varían os precios, pero pouco. Dun mercado a outro, pero pouco. E que tal hoxe a feira? Bueno, hoxe foise facendo algo, empeza a xente a plantar, ten medo das xeadas que nos veñen todos os días, pero bueno, empeza a xente a plantar. E para a plantación tamén se mira para a lúa, xa que segundo a tradición popular, o estado no que se atope inflúe sobre o crecemento da planta. Deste xeito parece ser que cando a lúa mengua sementarase todo o que vai cara abaixo e cando medra todo o que vai cara arriba, entendendo sempre cara abaixo ou ao revés o que é a parte comestible da hortaliza. Polo que concluímos que as máis propicias para facer a plantación de cebolas, coles e repolos son a crecente ou a chea, xa que parece ser que facendo na lúa nova sáense.